A Igrexa de Lugo é consciente das necesidades reais que nos rodean e responde a elas cun gran compromiso. Neste senso naceu fai 10 anos o Comedor San Froilán, que dá alimento todos os días a persoas sen recursos. O comedor nace no ano 2000 e nace como un proxecto solidario da Iglesia diocesana de toda a diócesis con motivo do xubileo do ano 2000 da Iglesia Universal. Todas as iglesias locales ou particulares pois asumiron o compromiso dun proxecto social e ese é o proxecto da diócesis de Lugo. Construíron un comedor para o sin teito para as persoas que o poidan necesitar tamén nas súas casas. Existe un gran número de persoas que dependen da axuda dos outros para poder alimentarse diariamente. O Comedor San Froilán de Lugo pretende contribuir a esta misión, ofrecendo alimento diario a quen o precisa. Ofrécese comida pois, aos que comen aquí, de 12:30 a 1:30, e despois tamén a domicilio, que se empezan a servir a partir das 10:30 hasta as 12, a xente que non pode vir, porque a esa hora non poden vir a comer aquí, ou porque teñen rapaces, porque aquí non poden vir os rapaces, máis que nada pois, polo ambiente, ou teñen persoas maiores que tampouco poden desplazarse, ou son pois, membros da familia que necesitan todos axuda, entonces pois, veñen a buscar a comida e a levan aos seus fogares e comen ali. Dende a súa posta en marcha no ano 2002, esta entidade repartiu arredor de 200.000 comidas a persoas en teito, familias sen recursos, persoas que viven soas e están imposibilitadas para cociñar e, en xeral, a calquera que o precise. Fluctúa pois, dun día a outro, pero bueno, hai unha media de 160 a 170 persoas diarias. Sobre todo, notase o aumento a partir de o 2008, 2009, pois foi medrando este número. Empezaron con 50, pasaron a 100 e agora pois, estamos en 160, 170 persoas. O sea, contando as que van a domicilio e as que comen aquí no comedor. Por ser unha iniciativa solidaria de toda a diócese, as parroquias lucenses e a Cáritas Diocesana tamén colaboran neste proxecto, aportando o euro simbólico que custa cada comida para que os usuarios non teñan que asumir este diñeiro. Aquí non se nega a comida a ninguén, sempre que veña alguén pois, se dá a comida, pero sí que despois, por levar un control e por facilitar un poquinho pois, a organización, si lles pedimos que, se son a domicilio, se poñan en contacto coas súas parroquias, para que eles leven tamén un control e que poidan tamén axudarles se necesitan, porque as comidas pagan €1, unha cantidade simbólica, pero tamén é unha aportación importante para nós. Entonces, os que van a domicilio, ese euro aporta ás parroquias. O sea, non son eles que non aportan, senón que as parroquias, a non ser que pues, esa familia ou ese usuario pues, que irá aportar e poida aportarlo ele, entonces, sin problema ningún. E os transeúntes pues, van a Cáritas Diocesana, e entón buscan ali o vale, e entón ese euro aporta Cáritas Diocesana. O sea, a domicilio son as parroquias directamente, e os que son os transeúntes pues, é Cáritas Diocesana. Pero, insisto, que se alguén ven algún día sin ningún vale, pues non hai problema ningún, dáselle a comida, indícaselles que para o próximo día pues, vaya, ou ven a Cáritas ou a parroquia, para que traian o vale. Dende os seus inicios, o Comedor San Froilán está rexentado polas Fillas da Caridade de San Vicente de Paúl, que aportan a esta iniciativa todo o seu amor, cariño e bo facer. Desde un primeiro momento solicitamos a colaboración das Fillas da Caridade, e elas, pues, gustosamente, amablemente, pues, responderon que sí,
Entón son elas as que levan directamente a gestión e un pouco pois, a organización de todo o comedor. Son dúas irmáns fillas da caridade e despois hai un voluntarios que colaboran pois, para seguir a comida, para axudar a limpiar nas distintas tareas que leva consigo o comedor. E para a adquisición dos alimentos, un gran número de empresas e entidades colaboradoras participan coas súas aportacións, convertendo este servizo nunha axuda desinteresada de toda a comunidade. Recibimos alimentos a través da Cruz Vermella, os alimentos que veñen pois, da Comunidade Europea para os sin teito, para os pobres, e pois, recibimos tamén moitas donacións de empresas de aquí de Lugo, ben sea de embutidos, ben sea de pois, cárnicas, empresas cárnicas, ou ben sea tamén de fruta ou verduras, pois aportan alimentos. E despois hai moita xente que colabora tamén co seu, pois traen a súa bolsa con algunhas cousas, e temos que mencionar tamén, por suposto, a Operación Kilo que realizan pois, en torno ao Nadal, pois sobre todo algúns colexios católicos aquí da cidade, que é unha axuda importante para todo o ano. O compromiso do Comedor San Froilán naceu da consciencia das necesidades reais que existen no noso entorno. Por iso, todos os implicados neste proxecto pretenden axudar as persoas que o precisan, non por caridade, senón por xustiza.